Ámbar naceu no ano 1982. Parece mentira que xa pasaran 40 anos dende que comezamos a nosa andadura. Grazas aos esforzos dun grupo de persoas por defender os dereitos e a igualdade de oportunidades das persoas con diversidade funcional, estamos hoxe aquí. Levamos 40 anos traballando pola plena inclusión das persoas con diversidade funcional, cun enfoque moi positivo, no que todas as persoas teñen os mesmos dereitos e contribúen de maneira equitativa á sociedade. Os nosos inicios foron na Pobra do Caramiñal. Daquela non contábamos cos recursos nin coas instalacións das que desfrutamos hoxe en día. Primeiro tivemos que facer o camiño para logo saltar as barreiras coas que nos íamos atopando nel. En 1986, a Barbanza non contaba cun censo que indicara o número de persoas con diversidade funcional da comarca. Creámolo nós. No 1987 foi a primeira vez que falamos de accesibilidade, saindo á rúa cunha campaña comarcal para denunciar a falta de acceso aos servicios. A principios dos 90 estábamos levando a cabo o primer servicio de transporte adaptado da Barbanza. No 1993 iniciamos os obradoiros ocupacionais no Centro Ocupacional Manuel Parada, en Sarás, pero non foi ata 15 anos despois que inauguramos o Centro de Recursos que temos a día de hoxe en Ribeira. En 1996, ante a falta de formación elemental, creamos o primeiro programa de alfabetización e formación na comarca para persoas con diversidade funcional. Mais de 2 décadas despois, creamos Edu Diversa, o noso programa de asesoramento e formación sobre a atención á diversidade en centros educativos. No 2005, o Foro de Vida Independente acuñou o termo diversidade funcional, o que supuxo un antes e un despois para nós. No 2006, Ámbar escolle diversidade funcional como o termo para referirse aos públicos aos que representa e cambia o seu nome á Asociación Ámbar das Persoas con Diversidade Funcional. Deixamos de falar de discapacidade para comezar a falar de diversidade funcional. E canto máis falábamos de diversidade funcional, máis nos centrábamos na importancia no reclamo de ter autonomía persoal e de ter a liberdade de vivir a vida que queremos vivir, independente. No 2014 iniciamos o primeiro programa en Galicia de vivenda con apoio, Vivindo na Comunidade, para cumprir con esta premisa e fuxir da vivenda en institucións para vivir a nosa vida na comunidade. Canto máis nos centrábamos en ser as protagonistas das nosas vidas, máis nos afastábamos desa mentalidade capacitista que nos dio que non podemos facer, que nos victimiza e infantiliza, e que nos relega a ter que quedarnos na casa como se tuéramos que curarnos dunha enfermidade inexistente, porque a diversidade funcional non é unha enfermidade. E con esta certeza seguimos promovendo a diversidade en todos os aspectos da vida, nas artes, no deporte, loitando pola inclusión laboral. Foi alá polo 2005 cando participamos no certame de curtametraxes Nada sobre nós sen nós, e dende aquela levamos ás nosas costas 1 millar de exposicións de arte e feiras artesanais, un calendario solidario no que emulamos portadas de películas, un grupo de artes escénicas composto por mulleres que cada ano realiza pezas escénicas na comunidade, co obxectivo de visibilizar e achegar ao público temas de interese social. No deporte, creamos o primeiro programa de vela adaptada no 2017 e levamos 8 anos organizando a carreira pola diversidade, a primeira carreira inclusiva da comarca. Nos últimos anos creamos o proxecto iWork de emprego inclusivo, pioneiro en toda España e que busca crear unha cultura empresarial inclusiva. En este 2022 estaremos impartindo formacións na industria alimentaria e agraria para garantir a inclusión laboral das persoas con diversidade funcional. 40 anos, que se ven pronto, impulsando unións independentes.